Cando se decretou o peche das concesións marisqueiras de Noia, na confraría xa se temían que iría para longo. A piques de cumprirse a segunda semana sen actividade, semella que a reapertura está aínda lonxe en vista dos resultados das últimas mostraxes que revelan unha alta concentración de toxina. O tempo, sen chuvia e con altas temperaturas, tampouco axuda. O Berres dou ainda subeu bastante 530, agora veixo o luns a 420, hoxe mandouse outras mostras, e, bueno, parece que quere baixar un pouco, pero a ver se ven chuvias e ventos, ou nordestes moi duros para quitar a toxina da ría, e, bueno, poder traballar como estábamos traballando, ¿no? Que estábamos todos contentos, ojalá que cambie o tempo e que millore para ir ao mar, vamos. Dada a alta incidencia da marea vermella nos últimos anos, o Pósito Noiés estuda fórmulas para detectar canto antes a toxina e evitar que se chegue a extraer marisco non apto para a venda. A este respecto, veñen de manter unha xuntanza con responsables do Intecmar para incrementar as mostraxes e axilizar os resultados, en colaboración coa empresa privada que a confraría ten contratada. Tamén valoran un cambio nos horarios de traballo dos mariscadores a flote. Estamos coordinando tanto a empresa que nós temos privada en Muiños de Vigo para os análises e máis Intermar vai facer máis frecuentemente o que faga falta, levarlle muestras alá frecuentemente cando é moi intensiva a toxina, e vamos tratar tamén de ter os resultados, a se é posible, antes de traballar os mariscadores, porque, bueno, incluso vamos ir a Vigo, un traballador a levar as muestras ás 7 da mañán, e incluso vamos cambiar o horario onde a flote, estamos estudiando. A pesar do desánimo, na confraría non permanecen inactivos e aproveitan este parón para a retirada de depredadores que nas últimas semanas están a proliferar nas concesións noiesas.